Eran nun 400%, chegando así a preto das 4.500 persoas. Coellos, galiñas, cans, cabalos, porcos, na feira mercado de Parga, transaccións de gando e transaccións de animais domésticos. Hola, que tal? Hola, bons días. Bos días. Eu son o secretario de propietarios do campo da feira de aquí de Parga. O campo da feira de Parga non se atopou aquí sempre, non? No, aquí veo a raíz da instalación do ferrocarril. Na época medieval, pola gran afluencia de peregrinos que viñan a Santiago, foi o motivo de fundarse a feira ali na Puebla de Parga. Facían esas transaccións ali debido á afluencia, xa digo, de peregrinos. A vila de Parga ten aproximadamente uns 900 habitantes. Os días de feira podemos chegar hasta 5.000 habitantes. Imos coñecer a feira entón, a dar un percorrido e a ver que nos atopamos. Moitísimas grazas. Gracias a vos. Vamos a ser boa feira. Hola, que tal? Moi bons días. Como se chama vostede? Ricardo. Ricardo, vostede é dono, é comprador de algún cabalo? Son un dono, creo eu, porque me gusta, tiño as yaguas para limpar as fincas. Son un potro de 2 anos e aquele un potro que vai euro para 5. Este así en bruto xa andará sobre 480 kilos. Eche un pouco máis ao mar e lle gustou o viño. Un vaso na manxa non veo máis, para depois terminar cos cabalos pasa igual. Este é bonito e queda, outra ao final xuntaste. Vostede dedícase únicamente ao negocio equino? No, eu xa teño como hobby. Un hobby que dá cartos, imagino. No, non dá nada. Non dá? Gastos. E riñas na casa coa muller. Porque a muller que se gastan os cartos e non hai ingresos. É traballo. Para que deixar algo tiña que dar sobre 5.000 euros. E pido 4.000 e non mos dan. Porque entre cubrición e papeleo ten xa 1.000 euros de gasto. Moitísimas grazas, Ricardo. Un placer, Hasta loguiño. Hola, que tal? Moi bons días. Bos días. O collemos en plena tarefa. Pois ahora mismo estamos aquí ferrando esta yegua. Eu isto fago un pouco, digamos, como entre hobby e un pouco no tempo libre. Eu son daqui de Parga. E a xente merca o cabalo despois ven a que vostede lle coloque a ferradura. Sí, ahora normalmente xa se vai ás casas e non se espera ir á feira. En algún momento o animal sinte algo? Non sinte nada. Pode reaccionar mal ou ben polo fume, que vais ver ahora como hai, ou polo mesmo ruido. Agora a ver se a yegua nos axuda un pouco. Cuidado ahora, cuidado, para atrás. Portouse ben, Antonio? Sí, que ao mellor é a primeira vez que lle facemos así. Ahora en frío, limpiaría o casco e xa pasamos a clavar. O lume sobre a superficie do casco, queimo todo o que... E deixo no casco totalmente liso. Preparado para clavar. Cantos clavos se lle poñen? Eu normalmente poño 6. As ferraduras traen 8 claveras, pero máis ben é para a veces alternar, Se nun dos lugares non o ves oportuno, para cambiar. Este proceso tampouco o nota o animal, polo que vexo. No. Non hai un precio, digamos, estipulado. Vai desde 40, 45 euros a 70. Eu cobro 55. Pois deixamos entón que siga ferrando o cabalo e moitísimas grazas. Nada, hombre. Un placer, ata logo. Venga, ata logo. Vostede é o dono das ovellas? Sí. Está agora mesmo realizando unha transacción. Sí. Veña, que dille? Sal máis guapo. Canto pide vostede polos animais? Verdad. Depende do mercado. Pedir ainda pide. Estou dicindo porque este rapaz é de moi mala maño con ele. Porque deixa yo moi caro? Claro, quere moito. Pide moito. Canto lle pide? Non sabe ainda ben. A ver, pide. A ver, pide. Claro, eu estaba dicindo que lle pedira polo año. Quere 60 euros. 60 euros. E vostede canto está disposto a pagar? Daríalle 40. A media 50. A media 50. Nos mandamos. É verdade. Bos días. Que vas a ir na televisión hoxe? É que lle compro aquela dela. Pero esta quería sacar tamén por televisión. Vai xa. Nin cando din la verdade. Isto vou a meter en internet ahora. Abre a porta, pero... Como é que poden ter que denunciar por maltratador? Ao final, por canto vendemos a ovella? 50 euros. A canto poden ascender os custos de criar un animal desas características?
Eso é pouco, pero 40, 50 euros, un pequeno, falamos dun pequeno, xa logo os costa crianza. Que é o que falta agora? Xa está o trato feito? A documentación. Pasamos a tarjeta e xa está. Ahora tudo vai por tarjeta. Pagar si hai, que se non se paga, a mellor ainda hai que se hai. Vostede fía ou non fía? Home, depende a quen. O meu caso seguro que non me fía, pero bueno. No caso deste... Vai ser a cousa moi fodida. Pois moitísimas grazas e que vayan ben as compras e as ventas. Ven vender os porcos aquí hoxe, non? Sí, sí, trae aí 20 porquiños. Vendín 4, uns 9 ou 10. Son precios diferentes porque os ranchos tamén son uns máis grandes e outros máis pequenos. De media aí a 80 euriños. Isto é para cebar, para matalos dentro de 7 ou 8 mesiños. Teñen a 3 meses. E os custos de manutención destes porcos poderían ascender aproximadamente? A 20 euros cada porquiño. Eu exactamente cada un non fixen a conta, pero... Gañamos máis ou menos unha media de 60 euriños. Eso, sí. Vais efectuar unha venta agora? Non, xa se efectuou, sí, van a marcar. Consiste de que eses cochos xa están vendidos. Chega outro señor e non lle podes vender eses cochos. Hai que cumplir as palabras que se dan. Aunque che día máis cartos por el, por exemplo. Se o trato ten que ser así, como críalle, 70. Por que? Bueno, é como unha ovella con unha cría. Unha parida. Unha ovella Ao parida. final cambiamos o trato de ovella máis cría. No, esa é outra. Ah, é outra, vale, É outra, que o chaval ten máis que unha. Entón, querelle 70 e el dalle 60. Entón, aquí na feira, pois, os que estábamos mandamos partir. Aquí Paco, que se chama Paco, mandou partir para 65, eu tamén. Unha cousa non hai moito que facer, que está floxo ese. Entón, veña, dalle 65 que che... Está moi floxo, non máis, a xente anda... Veña, dalle 65. Todo el podo, só, toma, ven. No, menos... Se cobras vendes, se deixa desfiado... Veña, coño, que non me ganaba para ganar, non sabes. Oye, que... Pero é que eu tamén comprei para ganar e non gano, que se va a desgracia. Xa ganarás outro día. No tempo de ganar está para diante, que... Deste tempo non se gana. Ni un euro, chico. Collo. E que non podo dar a menos de 70. Claro. El comprador quere vendelo. Quere mercalo en menos de 70. 75. Vas ter que invitar a uns cafés aquí dentro para fazer café. Eso non é o problema. Imos a fazer uns cafés. E os que pagar igual, Non ten que